Bueno, eu son Celso Fernández San Martín, son de Lalín, son contador de contos, desde a variante etnográfica deste oficio, que é ir recoller sobre todo xente maior en entrevistas, en conversas, historias sobre as súas vidas. Eu para o meu oficio de contar fago moito dou moito a explicación de que hai dous lugares de onde un saca as historias dun modo como moi fácil. Un é o que ten que ver coa familia e outro que ten que ver coa familiaridade. Eu que me criei aquí na Cacharela, pois criei-me na casa de meus avós e de meus pais, pero eu tamén me criei na casa dos veciños, na casa de Manolito do Requinto, na casa de Concha de Armando, na casa de Rosa de Pallares, na casa de Lela, na casa dos Dadalbi, nas Madeiras de Lamejo, na casa dos do Chaca. Bueno, que ao final eran en moitas casas polas que estábamos. Lalín que foi un sitio que eu coñecín coas portas das casas abertas, en pouquísimo tempo pasaron todas a estar pechadas. Empezaron a vir unha serie de relatos de se a fulano lle entraron, a outro lle roubaron, non digo que eso sexa incerto, pero que condicionou para mal a nosa vida, porque o que para min foi tan bonito cando era neno de poder entrar polas casas e que che deran a merenda, que falaran contigo, que foras xogar, que as coñeceras por dentro, pois eso algo se perdeu. E o mismo que se perde entrar nas casas, perdes de entrar nas persoas. O sea, perdes de coñecer as persoas. Deronse unha serie de coincidencias que fixeron que a mí me interesara moito a narración oral. E unha delas é que a min sempre me gustou escoitar, sobre todo xente maior. Eu sei que isto pode dicir calquera e queda moi bonito dicilo, pero a min parecíame que a vida daquela xente da idade de meus avós ou de meus pais ou de outra xente maior parecíame moi aventureira, moi perigosa, moi emocionante, moi dura. Escoitar esas vidas non hai nada na actualidade que as supere en calidade literaria e sobre todo en calidade narrativa oral desa xente que as viveu en primeira persoa. Porque os vellos, sendo tantos deles analfabetos, contaban tan ben? Porque contaban sobre o que sabían e sobre o que viviran. Como non iba a min admirarme ese mundo? Que aparte incluía a fabulación e incluía o trasmundo, porque aquí en Galicia moitos dos relatos que había eran sobre a morte e sobre os que se aparecían e que viñan pedindo, e a iso sumábaselle o lobo, toda a memoria que hai dese animal, que ojalá nunca falte. Samuel de Zobra contoume un día que el, cando era neno, non quería ir coas ovellas para o monte, e é o traballo que lle daban na casa. E dixo a seu avó: eu non quero ir coas ovellas. Pero Samuel, por que non queres ir coas ovellas para o monte? Teñolle medo ao lobo. El daquelas ainda nunca vira ao lobo, pero nas casas falábase e contábase do lobo. E dixolle o avó: pero Samuel, e ao lobo que medo lle has ter? Ti non ves que o lobo 3 días come aire, e 3 días come barro, e 3 días come carne? Entón Samuel foi para o monte cas ovellas, tranquilo. Pero cando chegou ao monte dixo: ui, que carajo, en que 3 días estamos? Hai un montón de xente que contou ben a vida, e que contando a vida a min sirveume de exemplo. Claro, miña avó, a Carmen, por exemplo, cando
tiña 14 anos, tuvo que marcharse para Buenos Aires, traballar de criada de servir. E cando ela chegou a Buenos Aires, decía, o primeiro ano que botei en Buenos Aires chorei todas as noites. Dixo, e ainda por riba foi ano bisiesto. Esa dureza, esas poucas alegrías, ese volver para aquí, enlázase con temas históricos de gran calado, como é a redención dos foros, gracias ao que ela gañou en América, e seus pais puderon mercar as terras, desaforalas, non? Facelas súas. Por iso, as historias que parecen máis familiares, particulares, sigues o fío delas e chegas á historia universal, que é a que nos fan estudiar na escola, pero encarnada, que é o máis interesante, porque esa é a que non se che esquece. E unha das cousas que máis fincapé fago é que tes que escoitar. E eu aí cometo un erro, que teño a tendencia de falar moi ben do escoitar, e sobre todo de escoitar a xente vella. Claro, o problema está en que se eu convenzo a quen me escoita de que iso é unha maravilla, e van facelo, e que aí non é chegar e topar o tesouro, para o mellor topar unha cousa que te conmova, ou que te admire, ou que te ilusione, ou que te sorprenda, ou que te asuste, pois tes que botar moito tempo, porque as conversas van indo, van dando de sí, hai días que non sae nada, hai días que sae todo, hai días que sae unha cousa na máis, porque o que tes é que valorar o momento que estás con esa persoa. Se non valoras ese momento, se aí non se crea confianza, as cousas van sair moi poucas. Ou a persona vai pensar que cousas lle vai interesar a isto que foi a miña vida, nada. A xente acaba te valorando por dous motivos. Por como contas, polo teu xeito, que iso ben é unha amalgama dos xeitos que viches e de maneiras propias, e polo que contas, polos contidos que ti levas, que son as cousas que ti recolliches. Que pasa? Que aquí en Galicia temos certos elementos que culturalmente nos fan especiais. Un deles é o contar coloquial, este contar que ti basta a outras partes están máis afeitos a que os profesionais da narración non conten así enlazado, como contamos nós, senón que contan un conto, paran, contan outro conto, paran, contan outro conto, paran. E o meu estilo de contar non é ese, é ir enlazando unha cousa noutra como se enlaza nunha conversa, ou cando estás nun bar, que saen ao final todos os temas ali. Sempre fan falta, é como unha silla, non? Que ten 4 patas, fan falta 4 patas. Un é saber describir as cousas físicamente, todo o que leva o conto que ti contas. Despois saber o carácter de cada cousa. Despois ter algo que contar desa cousa, que ti consideres de mérito. E a cuarta pata, cal será? Querelo contar. Porque se non o queres contar, é que non o estimas ou non o consideras de mérito, que foi a gran desgracia que nos pasou aquí en Galicia, non? A xente do rural, sobre todo, que os seus relatos non eran considerados de mérito, e chegaron a esa anomalía que é que a propia persona, maltratada dese modo, entenda que a súa vida non é interesante, cando a súa vida é o único que ten para contar. E se non é interesante, o único que tes para contar, quen és ti? És un esclavizado e és unha persona sin amor propio.
Por iso este oficio é tan importante, por lle volver un pouco amor propio tamén á xente, que eu particularmente admiro. Eu sempre que conto, salvo a veces que levo unha pandeireta, non levo nada máis. E sorpréndeme, aínda a día de hoxe, que eu sexa capaz de captar a atención durante moito tempo de xente nova que está completamente adiestrada en mirar pantallas. E ten unha cousa moi bonita o contar cando a xente se mete, que é que o tempo queda suspendido. Entón, por iso, moitas veces cando acabas, pero xa pasou unha hora. Hai esta sorpresa, non? Para ben, para ben. E iso é o mellor que che pode pasar como contador. E o lugariño de Zobra desde lonxe resplandece. Canto máis miro para el, máis bonito me parece.